Recapitulemos. Vimos xa que os estaleiros, as conserveiras e as industrias auxiliares foron o motor da industria en Galicia. A pesar destes éxitos, Galicia seguía sendo a comezos do século XX unha zona escasamente industrializada. Pero houbo un sector ao que non chegamos con atraso, o da electricidade. Esta central hidroeléctrica de Belesar é unha das 4 de maior produción de Galicia e tamén de España. Da xénese deste encoro falaremos máis adiante, pero se cadra agora deberíamos deternos na historia do sector, porque as eléctricas foron moi importantes para a economía do país e tamén para a diversificación da industria. Pero como vimos no caso do Marqués de Sargadelos e de Xosé Barreras, as eléctricas tamén tiveron os seus custos. Os galegos desde antigo empregaron a auga como base da súa produción enerxética. Era lóxico no país dos 1000 ríos. A nosa orografía permitía que a auga se utilizase como forza nos muiños e nas ferrerías. Pero, curiosamente, a primeira central eléctrica de Galicia foi térmica, ou sexa, producía a electricidade a partir da combustión de gas e carbón, e non usando a forza da auga. Aquí, na Praza da Verdura, en Pontevedra, estaba situada aquela central pioneira. Pontevedra pasou a ser unha das primeiras cidades con iluminación pública, mesmo antes que Madrid. Aquela central suministraba electricidade a 250 lámpadas situadas por toda a cidade. Nos anos seguintes, outras centrais, financiadas por empresas privadas, puxéronse en funcionamento. Logo chegou a luz á Coruña, a Lugo, a Ferrol e pouco a pouco ás principais vilas galegas. A electricidade era o símbolo das cidades modernas, antes alumeadas por febles luces de gas. Case todas estas centrais eran térmicas, cunha capacidade de produción moi reducida e co principal obxectivo da iluminación pública. Chegados a este punto a pregunta sería: por que sendo Galicia o país dos 1000 ríos, as centrais eran térmicas e non hidroeléctricas como esta? Pois porque a finais do século XIX non existía aínda a tecnoloxía axeitada para levar a electricidade desde os lugares onde se producía ata as cidades. É dicir, non había liñas de alta tensión como a estas que saen do encoro de Belesar e que poden levar a electricidade a centos de kilómetros. Por iso, as empresas non se arriscaban a establecerse a máis de 3 ou 4 kilómetros do centro das cidades. Ata principios do século XX non comeza a etapa propiamente industrial do sector eléctrico. É entón cando varias empresas construen xa centrais hidroeléctricas con maior potencia e van vender a súa enerxía nun radio duns 20 ou 30 kilómetros, grazas ao avance no transporte da enerxía. Suministraban electricidade para a iluminación, para as liñas de tranvías que se inauguraban na Coruña e Vigo e tamén para algunhas industrias. A central hidroeléctrica do río Velelle en Fene construíuse en 1901 e suministraba de electricidade aos estaleiros da cidade de Ferrol. Nun principio, as centrais como esta construíanse aproveitando os saltos de auga, é dicir, os desniveis naturais dos ríos. Pero o caso é que avanzado o século XX fíxose necesario ter saltos máis grandes. E aí houbo un proxecto clave. Diso vai tratar a nosa seguinte historia. Ricardo Rodríguez Pastor é copropietario e xerente do Banco Coruñés Sobrinos de José Pastor, un dos máis importantes grupos financeiros daquela en Galicia. Está reunido no seu despacho con Marcelino Blanco, director doutra destacada entidade bancaria, Fillos de Olimpio Pérez, radicada en Santiago. Á reunión súmase Venceslao Fernández Garra, que é quen posúe a concesión do Salto do Tambre. Os tres teñen intereses comuns. Os banqueiros son accionistas maioritarios de diferentes empresas eléctricas en Galicia. Saben que cada vez hai máis demanda de electricidade, sobre todo por parte das industrias da Coruña e de Vigo. Pero tamén saben que para cubrir esa demanda necesítase a construcción dunha gran central. E isto pode ser un bo negocio, pero custa moitos cartos. Así que é necesario unir recursos. Están dispostos a fusionar as súas empresas eléctricas e a financiar unha gran central, a do Tambre. Esta central será a maior de Galicia.
A construción do Salto do Tambre provocou o maior proceso de concentración empresarial ata daquela. Os distintos grupos eléctricos participados por bancos fusionáronse na Sociedade Xeral Galega de Electricidade, que en 1930 controlaba o 76% da electricidade vendida en Galicia. Esta sociedade foi o xermolo da futura Fenosa, que impulsara Pedro Barría de la Maza. Estamos onde a central hidroeléctrica do Tambre, preto da desembocadura deste río, no concello de Noia. Este edificio que deseñou Antonio Palacios segue sendo hoxe un exemplo de arquitectura industrial e segue albergando a principal maquinaria da central, as turbinas e os cadros eléctricos de control. Esta central leva funcionando desde 1927. Ricardo Rodríguez Pastor e Marcelino Blanco pasean polas beiras do Tambre con Antonio Palacios. Este último, nado no Porriño, é un dos arquitectos máis destacados de principios de século en España, autor, entre outras obras, do Teatro García Barbón de Vigo. Polo seu prestixio encargáronlle o deseño do edificio principal da central hidroeléctrica do Tambre. Os banqueiros pretenden que o edificio este á altura do proxecto. Informan a Palacios de que está previsto que a central xere 100.000 kWh, unha produción moi elevada que permitirá suministrar electricidade ás comarcas de Ferrol e, sobre todo, á de Vigo. En 1928, a central do Tambre comezaba a producir enerxía. Os banqueiros vían realizado o seu proxecto e, a partir de entón, esperaban, como así foi, obter resultados económicos importantes. Na cidade de Vigo, as casas de 4.000 abonados empezaban a recibir corrente eléctrica. Barrios enteiros podían, por fin, apagar os candís. Pero o certo é que o proceso foi lento, e no rural, ata non hai moitos anos, non había electricidade. E isto ocorría mentres nos convertíamos en grandes produtores de enerxía eléctrica que se distribuía por toda España. O proceso de fusión de empresas eléctricas que se iniciara nos anos 20 coa construción do Salto do Tambre culminou en 1943 coa creación de Fenosa, Fuerzas Eléctricas del Noroeste, que pronto conseguiría o monopolio do sector en Galicia. Detrás de Fenosa estaba o Banco Pastor e á súa cabeza Pedro Barría de la Maza. A partir de finais dos anos 40 comeza a compulsiva construción de encoros nas concas do Sil e do Miño. E o réxime franquista vai vender estes proxectos como símbolo de progreso publicitado nas crónicas do Nodo, o noticiario cinematográfico da época. Chegado a este punto, deberíamos preguntar que significou a construción dos encoros para Galicia. Os custos coñécenos ben aqueles que se viron afectados directamente, como os veciños de Portomarín. Hoxe podemos ver os restos das súas casas anegados polo encoro de Belesar. As fotos antigas de Portomarín permítenos lembrar con nostalgia como era a bella vila xacobea antes de ser sepultada polas augas en 1963. Casas, hortas, campos de labranza, viñas e moitas historias quedaron sumerxidas debido á construción do encoro de Belesar. Só se salvou a igrexa románica de San Xoán, que pedra a pedra se trasladou ao Monte do Cristo. Neste emprazamento construíuse un novo Portomarín, unha vila que non tiña nada que ver con aquel enclave orixinario do que fora durante séculos un dos burgos máis importantes do Camiño de Santiago e do que prácticamente só quedou esta igrexa. Os veciños de Portomarín, igual cos das encrobas coa térmica, pagaron o prezo do crecemento expansivo das hidroeléctricas. Pero, que beneficios deixou para o país a produción de electricidade? Como grandes productores de enerxía eléctrica, os galegos non nos beneficiamos dun prezo máis baixo no recibo da luz. O goberno de Franco estableceu unha tarifa única para a electricidade en toda España, tarifa única que segue vixente hoxe. Non obstante, nos anos 50 e 60, algunhas empresas importantes como Citroën, Grafitos Eléctricos do Noroeste ou Aluminios de Galicia viñeron a asentarse aquí, entre outras cousas porque había abundancia de electricidade. Non era máis barata, pero non escaseaba como pasaba noutras zonas de España. Hoxe, cos prezos do petróleo polas nubes, son moitos os discursos que presentan as enerxías alternativas nas que Galicia ten importantes potencialidades como unha panacea.
Tamén hai voces que alertan de que detrás de algún destes discursos agóchanse intereses de grandes empresas que non sempre coinciden cos dos galegos. Neste capítulo falamos da industria en Galicia, de algúns proxectos fracasados e doutros exitosos. Falamos tamén dos avances e dos custos que tivo o progreso para o noso país. Percorremos tres historias con tres protagonistas curiosos. O ferro da terra para os altos fornos, o lume para o motor de vapor e a auga para as centrais hidroeléctricas. Os antigos falaban dos 4 elementos da natureza, faltanos un, o aire. Virá polo vento o futuro da industria e da enerxía en Galicia? Yeah.